o PIB das nosas ganancias a armar a guerra dun enemigo que non conocemos. É que o imperialismo se inventa para soterrar e quitarlle o poder popular en esta guerra de clases a perdamos unha vez máis. Non solamente os povos oprimidos, sino tamén as clases populares. E nos encontramos que os gobernos máis progresistas da historia deste país, que se formaron fai pouco, fai 8 anos, pois nin han chegado a quitar a lei Mordaza. Seguimos coa reforma de Zapatero de 2010, ainda que diga a ministra de Traballo que hai unha nova reforma laboral, se nos siga aplicando aos pensionistas actuales e futuros a mesma reforma laboral de 2010. E ante iso temos que pensar que a única que nos queda a clases populares e aos traballadores é a loita popular nas calles, é reivindicar día tras día que non nos sigan oprimindo. E eu, como pensionista, vou a defender que a miña pensión nin se toque, nin a miña, nin o futuro de meus fillos e meus netos. Porque lles estamos dicindo aos nosos fillos que estudien, que fagan por progresar e por ter un ascenso social a través do estudio e a través do conocimiento. E nos encontramos que os gobernos, aqueles que se dicen progresistas, nos están levando a que a xuventude viva debaixo dun puente, tendo 2 carreiras e non sei cantos másters. E ainda encima lles vamos a dar cartos ao imperialismo e nos vamos a estar calados ante a opresión dos povos do mundo e da clase traballadora. Pois ante eso nos negamos como traballadores e como pensionistas. Viva a loita da clase obrera! Destinada aos gastos militares a fin de cumprir co obxectivo do 2% do PIB na devandita materia. O que o Executivo de Coalición presenta como unha conxuntura favorable para o fortalecemento das relacións internacionais é a expresión da sumisión do Estado español nos plans agresivos da OTAN e da continuación do uso do noso territorio, como é o caso das instalacións navais no Ferrol para agresión ininterrompida a terceiros países. O aumento do gasto militar, o 5% do PIB, 80.000 millóns de euros, traerá menos pensións e servizos sociais, peor atención á dependencia, máis privatización e desigualdade, máis guerras sufridas pola clase traballadora, máis migracións forzosas, máis destrucción e máis injustiza. Con estas consideracións en riba da mesa, hai suficientes razóns para asegurar que o pasado cumio da OTAN en Holanda supón unha escalada belicista sen precedentes, mediante un conflito aberto e generalizado e o preludio dun agravio ao nivel de vida e benestar de quenes producimos todo. Somos millóns de persoas sen un acceso digno á vivenda, sen vida máis aló dun traballo precario, sen posibilidade de desenvolver as nosas... Días 24 e 26 de xuño, os xefes de Estado de Goberno da Alianza Atlántica celebraron na Haia, Países Bajos, a 33 cumio da OTAN, a 3 anos da Cimeira de Madrid, onde a declaración de guerra global fixose operativa, complementada mesmo con outras medidas como a implantación desta estrutura belicista coas incorporacións de Suecia e Finlandia e con un incremento do gasto militar para aquel entón do 2%, agora sabemos que é o 5%. Tras meses de que a maquinaria propagandista ao servicio dos intereses do gran capital con mensaxes onde se nos fai crer que a OTAN é esencial para a nosa seguridade e que nos protexe do terrorismo. O realmente é que dita alianza ten un labor principalmente agresiva. A OTAN é unha alianza militar de países occidentais cuxa finalidade é asegurar os intereses da oligarquía dos mesmos fronte ás potencias rivais. En conclusión, a Organización Atlántica garante todo o necesario para que as multinacionais europeas e estadounidenses obteñan a súa cota de plusvalía en tempos de recesión. Dende as súas orixes, ningún membro da OTAN levou a cabo ninguna misión defensiva, simplemente que baixo a máscara de estabilidade e a democracia invadiron países para proceder ao saqueo total dos recursos económicos dos mesmos. Podémolo ver na guerra de Yemen e a súa fonte de combustible o petróleo. E por se isto non fose suficiente, os otanistas buscan expandir o seu control e o seu poder mediante a creación de esferas de influencia vinculados a espacios geográficos clave, tal é como están a facer a apoiar a Israel contra Palestina e Irán ou a Marrocos contra a Sáhara.
Polo tanto, non podemos afirmar senón que desde o agravamento das hostilidades sobre o chamo ucraniano en febreiro de 2022, os gobernos liberais ou conservadores da Unión Europea han justificado unha multiplicación sin antecedentes do gasto militar. A este respecto, Mark Rutte, secretario xeral da OTAN, exixe sacrificios á maioría social mediante recortes en pensión, sanidade, educación, para soster o aumento do gasto belicista. Estas afirmacións mostran o verdadeiro rostro da Alianza Atlántica, ganancias para a industria armamentística, sobre todo a norteamericana, e sumisión cos intereses imperialistas, mentras condenan as clases populares a pagar as aventuras da clase política ao servicio dos ricos. Sen dúbida, o recente cumio neerlandés supón un duro golpe para os servicios públicos máis fundamentais, xa que se acordou o incremento do gasto militar para cada estado dun 5%, e que, a pesar dos relatos oficiosos, vai ir en detrimento das casas e deterioradas conquistas sociais froito da nosa organización e da nosa loita. Así mesmo, esta foi unha exhibición de tecnoloxía militar e suposta profesionalidade dos exércitos para idealizar as guerras imperialistas a costa da sangue das traballadoras, fundamentalmente as europeas, e das nacións colonizadas como Palestina ou a Sáhara. Do Movimento Obreiro Popular Galego estamos a mobilizarnos para construir unha fonte ampla contra o armamento, pola solidaridade internacionalista en defensa dos servizos públicos e sociais, como a sanidade ou a educación. En consecuencia, quenes convocamos e apoiamos esta concentración, chamamos ao conxunto da esquerda transformadora, dos sindicatos de clase e ao tecido asociativo a convocar asembleas comarcais para progresar na conformación de comités anti-OTAN coordinados a nivel galego ao redor de 3 propósitos